A pesar da nova normalidade, as praias manteñen unhas limitacións para seguir cumprindo coas medidas de seguridade. Para garantir o protocolo, o Concello de Sanxenxo está a parcelar a praia de Silgar, unha medida que dividirá o areal en 780 cuadrículas cunha capacidade para 1.560 persoas. Empezaron a traballar onte, esperamos ter os dous primeiros sectores, o 5 e o 4, terminados a final desta semana, porque parece que o tempo vai a acompañar, e xa vamos a poder comprobar neses dous sectores sin poñer ainda ningún vigilante, ningún controlador, porque non vai haber moita xente. Entón vamos a poder comprobar que uns se poñan nas cuadrículas, outros que se poñan fora, e ver como funciona o tema, que eu espero que vai, estou convencido que vai a funcionar moi ben, non? Os que visiten a praia deberán entrar polos accesos onde un vixiante lles guiará as parcelas que estean libres. Vai haber 4 ou 5 accesos, digo 4 ou 5 porque un vai ser para servicios máis para xente, pero esos 4 accesos vai un chegar aí, vai a ter unhas persoas que van, uns controladores que van a estar aí comprobando como se vai enchendo para que non haxa aglomeracións e que se respeten as normas de distanciamento, e van a baixar a praia, cando este todo completo, por non decir que non pode baixar máis hasta que salga, vamos a estar comprobando. Esta non é a única medida do Concello para garantir a seguridade. O goberno local non abrirá ao público os quioscos, as papeleiras nin as duchas. Si estarán abertos os baños, pero cunha desinfección constante. Vamos a desinfectar os baños que antes se limpiaban 2 veces ao día, vanse limpiar cada hora e media. Vamos a poñer as aceras que se poida circular pola acera da dereita, por haber a rúa da dereita. Vamos a poñer un montón de cousas, non? Que creo que, claro, que se a xente non a respeta, hai que andar con un policía detrás de cada esquina, é imposible, é inviable, non? Entón, eu creo que a cousa que vai a funcionar ben é o que temos é que transmitir que Sanxenxo non é solamente publicidade, senón que é un concello seguro para vir a disfrutar tanto dos seus espacios públicos como os dos arenales, non? O parcelamento da praia lévase a cabo só en Silgar. No resto de areais o Concello controlará a súa ocupación mediante drons e no caso de superar a capacidade avisará as autoridades.